Buenos días a todos. Vamos a dar comienzo a este acto académico escolar, así le chamamos, ya que os protagonistas principales deste acto son os alumnos do Instituto Alexandre Gómeda. Xosé María Álvarez Blanco, Dios meu pai, hoxe ten 100 anos e un día. Naceu onte na cidade de Tui, hai 100 anos. E con esos 100 anos e un día está claro que segue vivo, por suposto, na memoria de todos os que o fixemos, que estivemos alrededor dele, e segue vivo na súa literatura, na súa poesía, está especialísimamente vivo na cidade de Vigo, está vivo tamén na rúa que leva o seu nome, que dá a volta ao monte do Castro, está vivo e seguirá estando vivo na súa obra, no seu exemplo e no seu labor. E, por suposto, un erudito dunha gran cultura multidisciplinar. E, como tal, ao longo da súa vida, fixademos, foi escritor, sempre en esencia escritor, libreiro de vello, e, como tal, bibliófilo, e editor, con dous selos, Monterrey e Edicións Castrelos. Pero foi tamén mestre, ao principio, e profesor en Vigo, na Madurez. En fin, conferenciante e ponente en cantidade de congresos. Investigador, por suposto, e crítico literario. Pero hai máis. Foi arqueólogo e historiador, moi centrado na historia de Vigo, da que chegou a ser cronista da cidade. Torno a ti, meu ballón, terra do Gubara, terra do corazón, amante linda, onde os meus pais me dieron esta angurria de estar morrendo a reo pola terra.